Cando se tratan estas cousas, quizá convén ter claro, sobre todo o espectador, a forma de enfrentarse a elas, non? Todo este tipo de temática como esta. Hai unha forma de dicir, coño, mira esta xente, que cantidad de barbaridades, que paletos collo todos xuntos e tal, non? Cual sería todo isto de que vamos falar, sería cousa de paletos. Outra visión, unha visión xa máis a la japonesa, mira que cosa máis exótica, ¿no? E sacan la paletilla e non sei que, entonces hasta podes facer unha excursión para ver como te levantan la paletilla. E hai outra terceira que caer na conta de que hai dous tipos de cultura. Hai cultura que aportan un montón de materiales, un montón de estrategias para solucionar os problemas que ten a xente máis alá do estritamente mecánico. E hai outras culturas, normalmente estas culturas que van a toda velocidade, estas culturas quentes, non? Que te deixan a ti xa de camino al andar e allá te las den todas. E eu creo que estas culturas, las que teñen estes sistemas rituales tan barrocos, son culturas moi interesantes porque lle están dando aos seus membros unha serie de recursos para enfrentarse aos grandes problemas que nin a ciencia nin a técnica son capaces de solucionar. Vamos para traballar, estamos expuestos a calquer tipo de incidencia. Pode ser unha vía de agua e vamos ao fondo, ou colisionar con un barco, mesmo o mal tempo que podemos topar. Entonces, claro, no momento que xa prácticamente no momento que salimos da casa xa vamos coa mentalidade de que sabemos que marchamos, que vamos para traballar, pero non sabemos si vamos a volver. Por exemplo, no momento que chego e veño de campaña e chego a casa, intento disfrutar o máximo posible coa familia, cos amigos, conocer sitios novos, polo tema ese. Ao estar traballando e sabemos ao que nos enfrentamos, entonces vivir intensamente coa familia e máis co entorno, conocer cousas novas. Os terrores, os medos, agochandos non se solucionan, non? Sabes, o conto, solo si te enfrentas a eles. E a mellor forma de enfrentarse a eles, unha das formas, non é única, é teatralizalos. Por exemplo, as choronas, non? Na costa era moi encaba iso de indas, sigue dicindo ahora vai chorar a Cangas, non? Pois as choronas era unha forma que é moi complexo o problema da chorona, pero estános dicindo como debemos comportarnos e está como facía o teatro, que isto facían os gregos, xa o levaban facendo, non? Era un motor para expulsar as tensións propias dos espectadores a través das tensións que se realizan na obra. E, polo tanto, as culturas de mar, por exemplo, eu que cando estaba traballando isto, o primeiro que me atopei é que teñen unha cantidad de recursos para isto bastante superiores aos da terra, que teñen tamén moitos. Por que? Porque é obvio que a vida no mar é moitísimo máis peligrosa. Cada vez que subes un barco estás poñendo en xogo, se no inverno estás poñendo en xogo a tua vida, non? E entonces esa sociedade tamén se dota, por decir así, dun pack de antibióticos frente a eso, non?
unhas veces é o teatro, outras veces mil cousas máis. Ainda que non reconozcamos que sí, pero si cando hai situacións límites, rézase bastante. Eu en todos os barcos que anduven non faltaba a Virxen do Carme. E se chegaba a un barco e miraba que non había a imaxe da Virxen do Carmen, pois xa solicitaba ao armador para que o vera. De feito, no barco onde estou traballando agora temos a imaxe da Virxen do Carmen no puente. Para nós é como prácticamente é a nosa nai. É o que é do santoral, para nós é a máis importante que temos. Onde cando nos imos hasta morrer temos unha veliña, tanto o día de nacer como o día de marchar. Cando nos toca, non hai volta que dar. Por moitos, como se digo, abogados, ou eu que sei, cartos, ou o que sei, non hai volta que dar. Iso xa está feito e escrito e non hai máis que facer. Unha das cousas que hoxe en día nos pode sorprender máis é esa frecuencia, esa intensidade, non? de comercio entre o mundo dos mortos e o mundo dos vivos que había antano. Entón, hoxe en día falamos con calquera veterano ou calquera veterana e nos poden contar a súa propia experiencia dese contacto co alén a través de imaxes, de luces, de sons, de cheiros, de contacto físico, empurróns, lavazadas, golpes. E entón vemos que daquela a noite estaba moi poboada e era moi propensa ao contacto do extraordinario, non? Que non quita que tamén incluso a plena luz do día en algún lugar público tamén pudese aparecer o extra cotidiano. Como o home marchou arriba todo enteiro, e chegou arriba, mirou o faro, acendeu as luces, mirou o faro e dixo ao relóxio, non caiu nada. Pero meteuse na cama e dixo, mira, durme. E ao mesmo momento, pois, que che quero dixir eu tamén, veu-me algo a cabeza así, pero ele non me dixo nada. Pero ás 6 da mañá, fui cando caiu o defunto de Álvaro como lle chamo, nas plataformas, e como ele estaba nunha grúa, desplumouse e se foi o golpe. E ás 9 da mañá xa sabíamos todo, porque estaba lá Genaro daquela, estaba Genaro tamén a traballar. E foi cando xa se supo todo e iso foi a señal. Esa sí que me quedoume moi grabada. Iso quedoume moi grabado. E depois tamén cando foi dunha tía miña tamén sentimos así un golpe, bueno, xa estaba maliña, sentimos un golpe, pero eu ainda me falara ás 8 da mañá ou así no inverno que a noite, ainda me falara, pero ás 9 xa morreu, fíjate ti. E tamén un golpe así a despedida ti. Contame miña sogra que cando morreu o seu abuelo, un víspera ou revíspera que sentiron petar na ventana. E que saliron fora e non había nadie. Non sei se foi aquela noite ou para a noite seguinte que morreu o abuelo. E isto, por exemplo, miña sogra conta moitas historias destas, así, a xente de antes, cando sentían petar unha porta ou unha ventana, sempre salía a mirar a ver que pasaba. E se non xa dicían, algo vai pasar. Contaban que miraban sombras, eu anduve con un compañeiro xa cando eu empecé ao pouco de empezar, había un compañeiro que xa era veterano, e decía que, bueno, que miraba como se foran sombras, de vez en cando miraba sombras, outras veces miraba como uns puntos, efectivamente, uns puntos de luz intermitentes no horizonte, e eso é o que dicía o contable. Os espíritus aparecías en forma de luces. Antes, cando vías unha luz, deberías sempre de ver que esa luz tiña así algo raro, que vías que era grande, ou que era un color diferente, ou que tal. E miña nai dicía, non a persigas, deixa estar, porque iso quere dicir que vai morrer unha persoa. Nunha ocasión percibí un olor a clavelina e a clavel entre seco, entre verde, ese olor que se cheira nos camposantos cando vas. E si a morrer unha persoa coñecida, e si morreu, daquela, que foi nun tránsito que eu cheiraba e nadie cheiraba aquilo, pero ocurriu. Dende
hai moitos anos teño distintos tipos de avisos cando morre a xente, non? Cando morre alguén, incluso un veciño, ou noto que alguén vai morrer, ou... Pois, por exemplo, hai como un cheiro especial. Eu cheguei a traballar como auxiliar de enfermería, non o soportaba. De feito, dediqueime aos nenos, que é a miña paixón, pero mentras traballaba había xente maior maliña. Eu entraba naquel cuarto e eu sabía que aquela persoa non pasaba do día seguinte, porque había algo naquel cuarto, unha espesura, un cheiro distinto, algo que eu sabía que chegaba a casa e decía mañán non está, e non estaba. Eu o que vivín, haberá sobre uns 20 anos ou así, había unha tía do meu marido que estaba preparando a festa. E o revíspero da festa, ou así, uns días antes, dixo: este ano vou ter unha festa que nunca tuve tanta xente como este ano. E resulta que o víspera estaban poñendo a mesa, e a nai a min contoumo, a nai dela, ela tiña 50 e pico de anos, e a nai era xa unha señora maior, e dixo: a min neste comedor moito me cheira a cera. A min cheirame tanto a cera, e bueno, dixolle a filla, bueno, ti, esa é unha tontería, porque vai cheirar a cera, que aquí non hai vela ninguna encendida. Eles marcharon facer compras a un pueblo, e tuveron un accidente e morreron, bueno, ela falleceu no camiño. E nunca tanta xente tuvo no comedor como aquela. Se choran moitas campanas e depende de onde veña o aire que morre a xente dunha parte da parroquia ou da outra. E iso, a xente maior din: ai, síntese moita campana e mira como choran as campanas, vaiche morrer alguén, ou se apaga unha vela cando hai un difunto na iglesia, ou se apaga unha vela, depende da zona onde se apague, din que vai haber un difunto na parroquia. E normalmente pasa, Os cans, sabes, que o vean, síntese o páxaro da morte tamén, e se ve tamén de noite. Minha abuela, por exemplo, dice cando tiña abellóns arredor dela. Se cando ten uns abellóns arredor miña, é señal de que vai haber algo, e vai haber algo malo, unha morte ou así. Outras cousas máis, pois non che podo dicir, a veces a mellor sintes ou cheira xa, como se chama, o da cera, das velas. Eu como teño o olfato fastidiado, según me dicen todos, cheirame cousas que non me cheira ninguén, e si tamén me ten cheira das velas. Teño escoitado falar incluso dos corvos, que dependendo de cando, de feito, non me gustan moito. Ao mellor é por eso, porque os asocias. Si que teño escoitado falar de que cando os corvos están cerca é porque algo vai a pasar. Non quere dicir que sea unha morte, pero algo, enténdese, malo vai a pasar. Ou cando se movían de determinada maneira, eso sí que teño escoitado. Nós aquí, na zona de Bergantiños, sobre todo pola zona da costa, o que é de Razo, dende a Laracha, Razo, Malpica, toda a zona de costa, sobre todo. A xente di que escoita como un paxaro, que lle chaman a ave morraz, escoitan como unha especie de paxaro, uns ruídos extraños, como se fora unha especie de corvo ou algo así, non? Uns ruídos bastante fortes, e din que cando escoitan a ave morraz, chamanlle así, é cando se supón que vai morrer alguén, sobre todo uns 3 días antes, ou nese mesmo día, que tamén suele pasar, pero uns 3 días antes que vai morrer alguén. E eles descríbena, que iso hai xente que só a oe, e hai xente que di que a viu, e descríbena como unha raposa con alas e que bota lume polos ollos e pola boca, sobre todo cando se enfada, e din que tamén hai que lle hai que rezar cando a oen para que escape, para que ela non bote lume, nin bote así polos ollos e tal, pero chamanlle así, nesta zona é ave morraz, rematado en S ou en Z, morraz. Bueno, donde eu vivo, donde vive meu abuelo, además miña abuela en Challán, cerca de Santiago, nun pueblo,
Pois cando estabas á mesa, se cadra escuitabas a miña abuela bisbar polo baixo e se está piando a ave morraza, se está piando a ave morraza. E que significaba? Pois cando a escuitaban era porque alguén iba a morrer, ou xa morrera, que tempo despois tocaban as campanas. Entonces era como algo que eles sí que pensaban cando alguén morría. Se ti escuitas máis é porque é máis cercano a casa, e se non, lonxe que vai a morrer alguén, pero do lugar. A cabra loca, esa que berra como a cabra. Hai un paxaro grande que fai como a cabra igual. Ele, cando morreu a muller do eléctrico, unha semana antes estuvo ali naquela, cerca da casa deles, naqueles matos ali, naqueles alcolitos, e dixo, por Dios, que morrerá, foi bueno, alguén lle vai tocar, pois tocoulle ela. Iso sí que é aquelo. Ele é grande, e así, como che vou dizer, un piteiro grande, unhas patas e un paxaro feo. E así agrisado. Pero isos máis ben andan á cariña da noite, cando aquelas así á cariña da noite ou así é cando aparece. Paxaro da chuva, hai que llo chama moito, e debe ser prácticamente a mesma, o moucho. O moucho ten unha voz como agoniante e pían con esa voz tan desagradable que moita xente antiguamente dicían que piaban e que chamaban a morte. Que unha vez, cantados eles, por unha tarde ou por unha noite, ao día seguinte, aos días seguintes, podía algún veciño morrer, anunciaban a morte de alguén. Cando chega a hora da morte, o gran problema é que facemos co corpo desta persona. Ou se encontramos un morto, nos ponemos moi nerviosos. Que facer co corpo? Porque algúns dicen, é moi fácil pensar que a alma se marcha, pero este corpo tamén é valioso. Por eso o lavamos, o limpiamos e o preparamos. E o enterramos. Antes que iban veciños tamén co cura, máis co San Cristán, cos monaguillos e todo, e que iba algunha xente da parroquia tamén rezar. Vestían ao difunto, os veciños normalmente, os familiares, normalmente os fillos ou por aí era raro, máis ben eran os familiares máis lexos ou os veciños. Preparábano, taponábano, toda a historia, iso xa de vello. O que pasa é que agora fanlle outras cousas que nos tanatorios e por aí que antes non se lle facían nas casas. E despois, pois, xa poñíano na caixa vestido cas roupas, cas millores galas normalmente. A millor roupa era a que lle poñían na caixa. E despois aí velábano, rezaban, botaban toda a noite, todo o día, velando ali. E baleirabas o cuarto totalmente. Aquel cuarto había que baleiralo e ali simplemente estaba o difunto. Ao final casi era unha broma. Se era coñecida, viña moita xente. E despois, o día do entierro, levabas á iglesia, e, bueno, tiñase todo o funeral con un montón de curas, que se era máis rico tiña máis curas, se era máis pobre tiña menos curas. E despois dabanse os responsos, que nalgúnas parroquias dábanselle á familia, e noutras parroquias dábanselle ao cura, para que cantara os responsos, pero xuntaban un montón de cartos. Diñeiro que se lle daba para a familia, a veces, ou incluso a veces, pois tamén se cadra para axudar a pagar o entierro ou que lle fixara falta. Puxémolo na cama, eu levei os pés, axudei a vestir, e acórdame dese detalle do abuelo que lle poñían así. Pois poñíanlle tamén aquela cousa aquí para contarlle, porque non abría a boca, non sabes, estaban aquí un pañuelo. Puxenlle unha lima na barriga, e non sei que tiña significado, pero non sei dicir, non sei se era por algo. Eu creo que máis ben debía ser algo para, non sei, para que non se descompuxera o corpo, non? É que non o sei, exactamente non o sei. Dicían que, a ver, unha muller embarazada non debía ir a un entierro, porque cando movían o difunto que che botaban o aire, e depois teño unha cuñada que ten que chegar a casa e a fumarse coa rama do allo, non sabes? Pois que traen o aire do difunto. E o aire do difunto significaba que depois esa persona como que quedaba
que se iba secando, como o propio defunto que estaba ali dentro, non sabes que... Non sei se esa presión, non sei, pero eso me acordo sempre de que facían eso, estás empeñado, non se te ocurre, que despois do rapaciño que lle morría ou que lle nacía así con problemas. El tema de las exequias es algo muy importante en lo que es la vida cristiana, porque es el tránsito de nuestra vida que continúa después para la vida eterna y el encuentro con Dios pues para toda la eternidad, ¿no? De tal manera que es muy importante que todos en la Iglesia pues tengan claro lo que es la vida, que es un tránsito, es un caminar. ¿Qué es lo que sucede? Que en la Iglesia comenzamos desde el bautizo, desde el momento en que uno es bautizado, que se lleva a la persona, si es un niño pequeño a la Iglesia o el adulto va a la Iglesia, pero también luego eso se despide a esa persona también en la Iglesia. Últimamente quizás ha cambiado en ese sentido un poco esta práctica, porque hasta hace unas décadas se velaba a las personas en las casas, se llevaba a la iglesia y después se llevaba a enterrar al cementerio. Ahora mismo pues los sanatorios tienen una fuerza y un uso importante y a veces lo que se está haciendo es omitir el paso por la iglesia, de tal manera que a veces se celebra el mismo funeral o las mismas exequias en el tanatorio, a veces sí o no en la iglesia, con lo cual se está privando a la comunidad parroquial de ese rito de despedida propio que se hace en la iglesia parroquial. Igual que uno, como decía al principio, entró en la iglesia por el bautismo, el lugar propio de despedida es precisamente la iglesia parroquial. Se está como privatizando lo que es la experiencia de la muerte. Y claro, a veces es una cosa contradictoria, ¿no? Pues esquelas que ocupan media página de periódico y que luego te dicen que no, los ritos van a hacerse todo en privado. Dice, hombre, si lo vas a hacer tan en privado, ¿para qué lo anuncias? A bombo y platillo. Pero en cualquier caso, un fallecimiento, igual que un nacimiento, nunca puede ser algo privado, es algo social, y más todavía si es una persona cristiana. Su familia no tiene el derecho a sustraerle a la comunidad cristiana pues la posibilidad de despedirse de esa persona, de rezar por esa persona. ¿Cómo lo pretende uno hacer en privado? En la Iglesia todos los aspectos de la fe son absolutamente comunitarios. Entonces, lo que le afecta a uno nos afecta a todos. Antes era como un ritual que tiñas na casa. E ti, para despedir a esa persoa, pois comías cas túa familia todos os días, cenabas ali, aínda que estuvera o defunto, había como unha sensación de unión, había unha despedida, digámoslo así. O sea, unha celebración ou un rito de despedida. E hoxe non hai, porque hoxe vas a un tanatorio, meten o féretro ali nun cuarto, aislado, e os familiares do outro lado. O sea, non hai esa celebración digamos, de despedida, que chamas de celebración, pois non queda ben, pero non hai ese rito de despedida. E non tes, digamos, esa sensación de que te estás despedindo, porque hai como unha barrera, aínda que sea un cristal, entre ti e esa persoa. O sea, de repente, xa hai algo físico xa entre ti e máis esa persoa, aínda que este ali físicamente. Entón, eu creo que non se fai pois como esa despedida que che permite pois liberarte ti e máis liberar a persoa que se vai. Está más reglamentado para empezar porque hay que inscribir el fallecimiento en un registro civil y hay que poner una causa de la muerte, que la tiene que rubricar un médico, bien sea médico asistencial en los casos de muerte natural, bien sea pues un forense tras una autopsia, ¿no? Pero no se puede dejar una muerte sin determinar sus causas, no se puede inscribir. Entonces, efectivamente, eso supone que hay mayor intervencionismo, bien sea de los servicios sanitarios, bien sea de la Administración de Justicia. Pero bueno, también eso supone ciertas garantías, ¿no? Porque efectivamente antes te morías, antes, hace ya mucho tiempo, pues eso, se moría una persona y nadie sabía qué era lo que había pasado con esa persona y se podían cometer determinados abusos. Sí que es cierto que eso facilita el duelo a la familia cuando las circunstancias son normales, pero claro, pueden pasar desapercibidas muchas cosas que hoy en día no se podrían permitir. Imagínate cando vas a un tanatorio. Os que están ali, ti xa non sabes cando leves 5 minutos e deixes o pésame, xa non sabes onde poñer as mans, xa non sabes para onde ir. Por que? Porque falta ritual.
E iso non é con ser crente ou deixar de serlo. Dicir, o mundo civil ten que aprender que ten que construir rituales todos os laicos que queiras, se é que o queres facer así. Pero ten que construir rituales porque os rituales contribuyen á saúde mental. Eu sería un pouco a chamada que faría, diríamos, a reflexionar sobre estas sociedades que tan elaborados teñen eso, non para copialas, sino para inspirarnos nela e pensar sobre o problema. E non creer que simplemente, non, esas son cosas de paletos. Cosas de paletos, coño, que a veces o que te hacen ver es que el paleto eres tú. En Vilaboa do Morrazo, en concreto nunha das parroquias, manteñen ainda a crenza do porteiro. O porteiro sería, digamos, que dentro do cemiterio, a última persoa que é enterrada, ese defunto queda como porteiro dos demais defuntos, non? E queda como porteiro ata que o sustitúe o seguinte defunto na parroquia. A cuestión é que comentan que normalmente a xente boa, que durante a súa vida foi boa, en moi pouco tempo a sustitúe. Entón, digamos que cando van a enterrar a alguén que se sabe que foi unha persoa boa, sábese que enseguida alguén vai a sustituir a esa persoa como persoa de porteira. De feito, é malo, din que para ese defunto é malo estar moito tempo de porteiro. Contaban un relato que dicía que en Ons había un boi, o touro negro, que viña a terra firme a Bueu, para levar as almas dos mortos a illa. Ese suceso de vir o touro levarse a alma do morto ata illa ten que producirse nun momento concreto, cando a marea comeza a devalar. É nese momento que comeza a devalar a marea, o que están agonizando os moribundos exhalan o último alento, e ven o touro, e lévase a súa alma a illa de Ons. Eu pregunteime moitas veces como serán eses personaxes que veñen do alén, que se transportan pa aquí e que de repente aparecen diante de nós. Por exemplo, en algunhas tradicións europeas, por exemplo, na tradición de Bretaña, está o Ancú. O Ancú non é un morto, como moitas veces se di, non. É un personaxe, nin vivo nin morto, que pertenece ao alén, pero que ven, ou a quen, ven hasta aquí, a recoller xente, non? A recoller mortos que poden ser mortos propiamente porque morreron ou poden ser aqueles que cometeron algunha falta, non? En outras tradicións europeas pasa un pouco o mesmo. Non son nin vivos nin mortos, é dicir, non pertenecen nin a este mundo nin ao outro mundo. Son os seres que precisamente por esa condición doble tal non necesitan transformarse, senón que xa poden pasar de un lado a outro tranquilamente, poden atravesar o espacio fronteira sin necesidade de transformación. As lavandeiras da noite son seres parecidos ao Ancú que veñen a este mundo a recoller xente para leválo ao outro. Cando a pouco de xa sabíamos que a miña avoa non iba a durar demasiado, todas as noites, se me despertaba pola noite, había un señor sentado no sofá mirando hacia a habitación da miña avoa. Eu sempre dixen que ese era meu abuelo e eso non me lo quitará nadie da cabeza. E xustamente esa persona desaparece o día que miña avoa morre. Entonces, vamos a decirlo de alguma maneira, meu avó estaba aí esperando a que se cumplira o trance de miña avoa. Miña avoa sabía que iba a morrer tal día, tal hora, porque meu avó yo dixo, porque xa vía que pasaba eso. Non o podo decir, porque non o sei, pero si sei que eso sucede. Sucede en moitos casos de que eso, aparece un avó, un amigo, o que sea, a decirche ou a virte a buscar. Sientes como que tu familiar te está acompañando o que algún otro que había fallecido, pues que también está cerca de ti y que vas al encuentro de ese esposo o de ese hijo que había fallecido hace años y que notas como que te está esperando. Entonces la persona también lo vive como con mucha paz y como una cierta alegría. Cando nos imos, non nos imos sós, están esperando por un.
Todo depende de como a xente que estea contigo sexa capaz de estar serena ou non. Eu se estou contigo e estou morrendo e vexo que estás chorando, que estás angustiado e que non me quero ir, estásme forzando a estar eu intranquila. Deberíase de ver a morte como algo tranquilo e acompañar a esa persoa que está nese trance que é complicado de ver que se van e comprender que se van a ir, porque é raro, síntese indiferente, debería de dárselo, porque ao outro lado si sempre hai xente esperando. Os guías de cada persoa están aí. Sempre. A morte produce angustia en todas as culturas. Non conocemos ninguna que reciba a morte propia e a do home, a propia e a dos amigos, a do tal, con normalidade. O que é distinto é a forma de enfrentarse a esa angustia. Hai sociedades que dan aos seus membros recursos para enfrentarse a esa angustia da morte e outras que non a dan. Por exemplo, no noso caso, é dicir, na sociedade galega actual, que foi tan rica en solucións, que é o que facemos nós tamén? Facer o de sempre, deixar de falar da morte. E entonces empezamos por expulsar os cementerios. Os cementerios agora, polos fora da zona habitada, pois ademais moitas veces uns muros, o feito de que sean horrendos e de bloques non quere dicir que non sexan muros, non? A disculpa son as miasmas e tal, como se as miasmas non puderan salir por arriba, non? Pero o cementerio pa fora. Pero que se te fixas, o propio morto tamén vai pa fora. Antes a xente morría na casa. Agora xa hai uns lugares para morrer que son os hospitales. Despois, unha vez que estabas morto, o morto conservábase na casa e facías o velatorio. Agora mándalo ao funeral parlor, ao tanatorio. E así vai o loito, outro símbolo da morte, de que a morte te visitou e tal, desapareceu totalmente. O cual o que estamos facendo é expulsar como se non hubiera pasado nada. Claro, o problema está en que pasar pasou. E entonces esa xestión, xa decía Freud, cando os fantasmas, se botan os fantasmas pola porta, entreche pola ventana. Entonces esa expulsión da morte da nosa vida, no fondo despois págase en angustias, en estrés, en mil cousas máis. Por iso é tan interesante ver que solucións daban as vellas sociedades, as chamadas vellas sociedades, sociedades paletas, sociedades retrógradas, sociedades non sei que, porque a veces son máis interesantes que as solucións modernas que somos capaces de dar hoxe a esa propia angustia. En mi punto de vista, lo que no puede ocultar la fe es el dolor. Si es una persona afectivamente bien estructurada y sus relaciones sociales están bien y es una persona mínimamente empática, cuando fallece alguien de tu entorno, lo normal es que te duela, tengas o no tengas fe. Lo normal incluso es que te enfades. Aunque los médicos se hayan hecho todos, pues ¿cómo no te vas a enfadar? Hay gente que se enfada consigo mismo, y si lo hubiera llevado antes al médico. Hay gente que se enfada con Dios, pero es que es lógico, porque en ese momento de crisis, pues los sentimientos pues están totalmente, bueno, pues muy a flor de piel, ¿no? Por eso, en ese sentido, es muy importante distinguir lo que es el dolor de la separación. Pues esa persona ya no va a estar, su habitación va a estar vacía, ya no puedo llamarle por teléfono como hacía antes todas las noches. Pero junto a eso existe la visión de la fe, y es pensar que es cierto que Dios quiere para esta persona la salvación, pero que Dios va a estar a mi lado durante el duelo. La presencia del médico forense ya artefacta el duelo natural, porque ya supone además que va a haber una autopsia, lo cual nunca es agradable para las familias, aunque sepan lo que es y aunque luego acepten y lo entiendan, para nadie es agradable pensar que van a manipular el cuerpo de su familiar. Eso para empezar.
pero es que además la mayoría de nuestras intervenciones son en casos de muertes traumáticas, bien sean por accidente, por un suicidio, bueno, y ya si es por un homicidio, pues todavía peor, ¿no? Pero son muertes que no son esperadas, que suelen tener un origen que ya es traumático en el sentido de que generan trauma en la familia. Muchas veces son gente muy joven, como ocurre en los accidentes de tráfico, o en algunos suicidios, o en algún accidente laboral. Y entonces ya de por sí ya es un duelo, digamos, más complicado, en el sentido de que la familia no está preparada para la pérdida de su familiar, y además hay una intervención de un juzgado, hay unas implicaciones legales, y para colmo la práctica de una autopsia, que bueno, en ninguna cultura es que sea precisamente aplaudida, pero bueno, hay culturas que directamente la prohíben. La ortodoxia de determinadas culturas y religiones la prohíben. Aquí, que principalmente es la cristiana, bueno, no es que esté prohibida, pero sí que resulta muy desagradable. Y sí que, bueno, pues tienes reacciones de todo tipo, desde incluso reacciones de agresividad, que normalmente, o sea, no te las tomas como algo personal, sino como una serie de emociones que el sujeto no está siendo capaz de gestionar en ese momento, porque son demasiadas cosas en un tiempo, hasta gente que te suplica que por favor, que no te lo lleves. Otras personas pues simplemente se conforman con que les dejes, aunque sea allí en el lugar de levantamiento, poder acercarse. Eso es muy frecuente en las madres. Por lo menos mi experiencia personal es más frecuente en las madres que se quieren despedir allí de su hijo, que les dejes acercarse y darles un beso o una última despedida, a pesar de que les dices que luego van a poder tener el velatorio y demás. Hay muchas personas que necesitan in situ para comenzar ese duelo, tocar, palpar y ver para poder tomar conciencia de que la muerte ha tenido lugar. Procuramos respetarlo, pero no siempre es fácil. Hai que esperar un tempo a ver se aparece o corpo. Claro, ao ser en alta mar, pois é moi difícil, non, que aparezca. Se non aparece aos poucos días, prácticamente despois é imposible recuperar o corpo. Entonces, bueno, pois hai un tempo de espera a ver se aparece ou non aparece, e depois, bueno, pois faise unha misa en recordo do difunto. Pero claro, o corpo, non estar o corpo, non tes un sitio como pode ser a xente que está aquí en terra, que ten un cadáver que se enterra, non tes un sitio onde ir a facer un rezo ou a intentar a recordalo, non? De alguna maneira. Por exemplo, recordo cando a xente recorda a unha persona que xa, o sea, que non está o corpo aquí, pois sempre está aquelo, non? Aquela pena de dicir, bueno, pois se perdeuse, non sei se que foi del, unha persona que ten un accidente ou que se recupera o corpo, ou, por exemplo, que mora dunha enfermedad, pois sabes que pois esa persona daslle o último, despídeste del, faise o entierro, bueno, sabes que está ali, pero unha persona que non aparece, pois a verdade é un recordo un pouco triste. Para poder empezar el duelo, tú tienes que saber que es verdad. Es decir, necesitas, bueno, como Santo Tomás, meter el dedo en la llaga. Tú necesitas tocar a tu familiar y ver a tu familiar y comprobar que está muerto, porque es que si no, tu psique no procesa la realidad de esa muerte. Tú tienes que aceptar el hecho de que está muerto y a partir de ahí procesar el duelo. Y es muy frecuente, es lo que decías, incluso en un levantamiento es muy frecuente que te pidan tocar el cuerpo, acercarse al cuerpo, porque necesitan asumir que eso es verdad, porque la mente tiende a rechazar, sobre todo son muertes tan traumáticas o que han ocurrido tan lejos, ¿no? A ti te llaman, tu marido o tu padre está a tropecientos mil kilómetros en alta mar y te dicen que ha muerto, y es como, porque tampoco te falta, ya te faltaba de antes, pero ahora resulta que no está. Necesitas tocar y palpar la muerte para poder empezar a asumir que realmente es así y que tu familiar no va a volver. No es que se haya ido de viaje, es que no va a volver porque ya no está neste mundo. Hai moita xente que despois tampouco sobreleva por eso, porque non se chorou, eu creo que é importante chorar cando fai falta, eu creo que é importante saber que nos temos que ir e non vivir un pouco alleos, e despois cando chega, claro, costa máis. Las personas que han tenido una conciencia recta, que han estado abiertos a Dios y al prójimo, que han sido personas honestas, que han sido personas realmente buenas, pues realmente no le tienen miedo a la muerte, porque no le tienen miedo a... Otra cosa distinta es el miedo al dolor.
El miedo pues a que a lo mejor una enfermedad se pueda complicar. Y eso, claro, es lógico, nadie quiere sufrir de esa manera, ¿no? Las personas que quedan, las familias, pues mira, lo mismo, pues hay de todo, hay de todo. Hay personas que en un momento determinado, cuando la enfermedad se va prolongando, en su oración, si son personas de fe, pues casi a veces le piden a Dios, Dios mío, que este familiar, que esta persona, que no sufra más, que pueda fallecer en paz. Eso a veces lo viven mal. ¿Cómo es posible que yo a un abuelo, a un padre, a una madre, a un esposo o esposa esté pidiendo la muerte para él? Pero no estás pidiendo la muerte, lo que estás pidiendo es que no tenga dolor. Hoy en día, gracias a Dios, pues los cuidados paliativos funcionan muy bien, pero lo importante al final es que tanto el que se está muriendo como su familia haya unos lazos y unos vínculos fraternos auténticos. Temos unha tradición de amor que estamos perdendo, ou non quere por moitos presuicios. Esta tradición de amor, de rodear a morte, de afecto, porque non se rodea o misterio da morte, senón a persona difunta. Por exemplo, cando llevas a dar pésame a unha persona, dices, non lle vou dar pésame. E cando chega xa tu momento, cando chega aquela persona que realmente ti, como che vou decir, ti aprecias ou queres, ou esa persona sintes, que aquela desahogas e sintes así. El tener fe y que esa persona haya fallecido muy santamente no debe quitar que a una persona le duele ese fallecimiento, porque yo miro el Evangelio y veo que Jesús lloró a su amigo Lázaro, que la Virgen María estaba rota de dolor al pie de la cruz de su hijo. Es que es lo normal, llorar. Uno de las variables que afecta mucho es si esa muerte es fruto de una enfermedad, porque las personas y su entorno se van preparando, ya pueden ir haciendo un duelo anticipado, o si resulta que es un accidente repentino, algo que de repente te has despedido de esa persona por la mañana y a mediodía te llaman y te dicen, es que ha muerto. Es que a esa persona le va a costar mucho procesarlo, ¿no? Y bueno, pues por eso que ahí ya puede haber un duelo complicado. Depende, en principio, según sea a morte, despois depende da edad, despois depende da vida de cada un. Por exemplo, se era un rapaz xove, jolines, a ver, non aceptas a morte de, como dicen, bueno, que fiesta, non, pero, a ver, se é un rapaz, Jesús, por exemplo, un neto de miña madriña de 5 anos luchando con unha leucemia, ao final o pobrinho marchouse. Eran 7, 5, 12 niños. Iso, olles, costache moito máis asimilar, tens que pensar, jolines, por qué? Pero despois chega outra edad, mellor 30 e tantos, 40 e tantos, e volves a caer outra vez o mundo encima. Pero dices que, bueno, pues aí ten que salir algo habrá aí. E depois se ven a edad, por exemplo, de 60 para arriba, que xa é como dicir, bueno, vas collendo un camiño xa. Despois, claro, pois aí ven uns 70, 80, 90, xa dixe, 90 xa dixe mi madre, a tal como está o mundo hoxe, 90, que así tema, o sea, dura máis, pero tamén depende de como estés. Mucha gente queda mal, queda tocada, queda paralizada frente a ese tema, queda con una situación traumática. En general, creo que en las aldeas que yo conozco, la gente lo tolera mucho mejor, lo toleraba por lo menos, ¿no? Aparte había una cierta actitud social de tolerancia. Estaba bien que te vistieras de negro, que no te compraras ropa, que no te ducharas, que no quisieras comer, que lloraras por los rincones. Mismo en las escuelas, a los niños se les ponía una franja negra en el brazo y podían ir a la escuela y no se les exigía tanto, tenía más tolerancia. Hoy en día ya no existe eso, o sea, no hay un hueco para que tú tengas un proceso de duelo, de adaptación. Esto ha cambiado. Por ejemplo, cuando uno trata con emociones auténticas, como la tristeza auténtica, la rabia auténtica, eso hay que permitir expresarlo y comprenderlo, la tristeza auténtica, ¿no? Pero hay emociones que son sustitutivas. Por ejemplo, es como un sistema hidráulico. Tú tienes un grifo y una manguera más o menos larga, y entonces si tú abres aquí el grifo, por la manguera va a salir agua. Pero si algo pisa la manguera, el agua no va a salir. O sea, la primera cosa que pasa cuando nuestro sistema emocional algo lo bloquea
es que no vamos a tener esa emoción que tendríamos que tener. Y además pasa otra cosa, y es que así como en el agua, si el grifo sigue abierto, se va a seguir hinchando la manguera. Y puede que explote por algún lado, en alguna parte, o que refluya por el grifo mismo. Entonces, se dice también así que la energía de las emociones se la rebusca para salir, como el agua se la rebusca para salir. Y generalmente las primeras emociones sustitutivas o rebusques, que lo llamamos así, suelen ser la ansiedad y la angustia. O sea, si yo no puedo sentir una emoción determinada, siento ansiedad y angustia. Hay penas reales, o sea, perder tu pareja toda tu vida, perder un trabajo que te despidan, te lleva unos meses digerirlo. Pero si ya se pasa de la raya y, por ejemplo, una persona está llorando por la pérdida de su padre hace 14 años o de su hijo hace 4, no puede ser, ¿sabes? Eso es favorecer patología. Hay que ayudarle a salir de ahí. Hay mecanismos sociales, siempre los hubo. Eso de llevar luto, permitir reunirse, hacer un funeral, estar todos sentados juntos llorando. Por ejemplo, lo de las plañideras, que aquí eran famosas en Cangas. Por aquí se suele decir, a llorar o a irse a Cangas. Y, por ejemplo, lo de contar cuentos, contar historias, canciones. Sí, eso ha facilitado tradicionalmente la aceptación del duelo. A morte dicíamos que produce angustia a calquera, a todos, non? Que pasa? Que mentras a sociedade antes decíache como comportarte, a sociedade agora allá te buscas a solución donde puedas. Uns serán con psicólogos, outros serán con psicofármacos, outros serán co que sea, non? É larguísimo isto, como ti sabes. E entonces quizás solo coller un exemplo entre 1000 que nos manifesta, digamos, esa riqueza do ritual deste sistema de creencias. Pois, cando unha persona morría, tocaba a campana, entonces xa había o toque de morto, a xente se sabía quen morreu e quen non morreu e tal. Entón a noticia espallábase como regueiro de pólvora e entonces, polo menos un de cada casa trataba de ir ali un pouco para empezar o velatorio para acompañar e todo isto, non? E eu recordo que, cando estudiaba isto, conocedor dese sentido dese aprecio pola intimidade, porque claro, podenche botar un mal de ollo aos rapaces, poden botar un mal de ollo aos animales, poden non sei que, mellor que o de un, é como moito na cociña, pero xa despois entrar arriba xa, non? Sabedor dese gusto pola intimidade, preguntáballe a unha señora maior, e a usted que lle parece isto de que entren así entren na casa e anden por aí? Bueno, claro, veñan para estar contigo, veñan para acompañarte, pero, dicía ela, tamén veñan para cheirar. De xeito que estés que estar cun ollo naquilo que che pasa e con outro ollo mirando o que andarán a facer. Se te fixas, cando nós temos unha angustia, unha preocupación, ou un amigo noso, que é o que intentamos facer? En primer lugar, distraelo. A ver se eres capaz de pensar en outra cousa, non te obsesiones con eso, non? Se vos fixades, este simple xesto entre a forma cultural da privacidade, sin decir nada desto, o que está dicindo é un ollo naquelo que che pasa e outro que andarán a facer, non? Como se a tensión se disolvera en dous grupos, aquilo que era o 100% obsesionado por esa angustia túa, reduces ao 50%. E só lo fixemos entrar. E despois van a haber unha serie de rituales, como o falar, como os contos, como 1000 cousas máis, que van a intentar estar disolvendo esa cuestión. Non? E así, por iso digo que estas solucións, isto está, é a propia sociedade, nadie o pensa, dos que están actuando ali, creen que simplemente están indo a un velatorio. Pero, sin embargo, a sociedade está construída de tal maneira que esa propia asistencia convírtese en terapia ou en inicio de terapia. Ese paso do máis alá, as respostas son moitas, as expresións son moitas. En algunos ven así,
en cultura mexicana, pues que van a comer enriba da sepultura, esperando que están ali. Bueno, pues é unha expresión de que a morte non é o final, non se morre de todo. Cando se morre de todo? Pois cando é olvidado un. A veces, depende como vexas un pouco, eu fun criada en que hai algo despois da morte, eu sei que, para min hai un ser superior que nos domina, que sea Dios, que sea... Iso xa é moi relativo, pero que hai algo que move o universo, que non estamos solos, sí. Eu penso que hai algo máis que ten que haber. O que pasa é que, claro, non como nos lo fixeron querer de pequenos, tampouco así. Eu creo que xa tes máis visións da vida diferentes, pero algo sí que creo que hai. Eu creo que despois desto hai algo. A ver, non é como agora, non podemos vivir así, pero, ou polo menos eu creo, firmemente que alá están os que marcharon daqui, que os vamos ver, que vamos estar con eles, e que, a ver, alá, pois, habrá unha persona que nos ten que xulgar, claro, lógicamente. A ver, xulgar, de que maneira? Bueno, non sei, pero normalmente se ti procuras neste mundo facer, non é que seas unha santa, que santos con tripas non hai, que seas unha persona máis ou menos que te aqueles coa xente, home, podrás ter, como todos temos faltas, que non hai que non teña faltas, pero, oyes, el decidirá onde poñamos o nombre, non? Inferno ou gloria, non me importa, ni inferno ni gloria. Estemos aí onde estemos, flotando, que sei, eu digo, a mellor, un día sales nunha planta, ou nun can, ou nun páxaro, volverá á vida. Eu creo que sí, eu creo que vou a estar con eles. A miña cousa é que vou a estar con eles, eles están mal esperando. Eu chegarei a donde eles, cando chegue, claro, cando me mande quen ten que mandar. Eu creo que aquí, e iso está ainda bastante por traballar, pues sempre se di, no, porque claro, a cultura tradicional galega inspírase no catolicismo, é obvio. Pero eu creo que ademais desa obvia plano de cebola, por decir así, do catolicismo, hai outro plano que ven por outras vías. Eu non sei se de antiguas creencias, do que sexa, pero vamos, que non casan co catolicismo. É dicir, vou poñer un exemplo, é dicir, moi dominante, é iso, é dicir, a xente no outro mundo, uns van para o ceo, outros van para o purgatorio, outros van para o inferno, non? E isto tamén é obvio que sigue vixente. Pero ti pensa noutra cousa. Cando nós pensamos, por exemplo, nun magosto, cando asas as castañas, sempre as tiniscas, para que despois, cando as pos no lume, non estouren. Pero as castañas do magosto hai que deixar polo menos algunhas sin teniscar, sin darlle ese cortiño, co cual, claro, van estupar. E entonces, cando preguntaban, bueno, fais así, xa sabes o que pasa. Sempre se fixo así, non sei que. Hasta que, seguindo preguntando sobre a cousa, me dixeron eso, no, é que as castañas teñen un dos sitios donde se meten as almas para estar quentiñas. Si sabes que a castaña vai no caínzo das castañas, o caínzo das castañas está ao lado da ladeira, e entonces están ali, entonces están as almas metidas dentro das castañas. E despois, cando están ali, por decir así, purgando os seus pecados, é cando esas que van ao magosto estalan, entonces a alma que está ali dentro delas sale para fora, e entonces queda en libertad, xa por decir así. Claro, se ti o pensas un pouco, é unha escatoloxía totalmente distinta da que decíamos antes de purgatorio, infierno, cielo, non? Isto que é, el cielo, isto é non sei que. E entón por iso digo que hai como, non deixa de ser bastante lóxico, unha mezcla de sustratos, os sustratos históricamente duran, os sustratos profundos duran moito, non? E por iso che digo que eu creo que conviven varias tradicións aí, unha de inspiración cristiana e outras que vai a saber de onde coño beben, pero o caso é que están aí.
un santuario antigo, previo ao cristianismo, non a edificación é do século XV, está moi transformada, pero isto está levantado nun sitio moi emblemático, sobre todo no mundo dos habitantes dos castros, nesa cultura chamada celta, en que era un enclave de paso, un paso hacia o máis alá. Estamos postos nunha situación límite, estamos xunto ao Atlántico, vedes que é un paisaxe fantástico, moita xente ven a admiralo, a velo, pero os nosos antepasados na antigüedade, e hasta non fai moito tempo, viñan a ter aquí unha experiencia límite. Hai incluso, se fala por parte de algún estudioso, de uns ritos iniciáticos de paso da morte á vida, de vida á morte. Isto sería o equivalente ás cuevas de Plutón mediterráneas, é dicir, un paso hacia o máis alá, hacia o mundo dos infernos, do outro mundo. E San Andrés de Teixido, pois, facía esa función, é dicir, o lugar de paso hacia a barca, que é un peñasco que hai abaixo, un peñasco en forma de barca invertida, non se ve cos eucaliptos, pero vese desde o lado de arriba, moi ben. Está separada da costa así uns metros, e era a famosa barca en que viaxaban os mortos hacia o máis alá. É unha historia fantástica que vincula San Andrés con outras pedras sagradas, que tamén barcas sagradas, que tiñan a función tamén de facer ese camiño desde a costa ao máis alá e desde o máis alá á costa. San Andrés de Teixido vinculado ao mundo dos mortos, ao paso ao máis alá. Hai unha anécdota moi curiosa que se pode vincular con San Andrés de Teixido, que a xente que lestedes a Odisea, que é un dos monumentos, digamos que literarios universales, fala de cando Ulises Odiseo volve a Ítaca de regreso da guerra de Troia, matou os pretendientes de Penélope, que estaban dando a lata á muller ali, que se querían casar todos con ela, e dice literalmente que as almas daqueles homes fixeron o trayecto do sol hasta o Ocaso. O Ocaso era esa franxa de mar entre Finisterre e Cabo Ortegal, e dice que ao chegar ao Ocaso montaron na barca e fixeron o último viaxe hasta a Isla dos Mortos. E eu creo que perfectamente pode ser San Andrés, porque hai a tradición desta barca que levaba as almas, e hai tamén a tradición da Vía Láctea, que antes de aparecer o Corpo Santo de Santiago de Compostela, no século IX, esa vía, ese camiño celestial, era o camiño que guiaba as almas hacia o máis alá, hacia San Andrés. En San Andrés montaban e facían ese último viaxe. Pois o que este é un sitio moi vinculado á morte xa desde a prehistoria. Además que este é o santuario noso dos galegos, igual que a Santiago está máis proyectado á peregrinación de fora, decir, todos os galegos peregrinamos a San Andrés de Teixido, ou polo que non sei, pero ainda estamos con esa cousa de que vai de morto que non foi de vivo, que non é unha burrada ni unha toleada, como ben vedes. É dicir, é algo que nos está dando información dunha época, a través da literatura popular, na que non hai nin arqueoloxía, nin documentación, por supuesto. Na Edad Media, que pasou? Digamos que se dá unha volta máis á cristianización, porque, claro, é moi difícil cristianizar un sitio onde hai un culto tan arraigado, con unhas características moi peculiares. É cando se empeza a falar das almas dos mortos que veñen, digamos que nos bichiños que veñen polo camiño abaixo, unha largatixa, unha cobra, unha rá, un sapo, que non se poden matar, porque poden ser as portadoras dunha alma que ven hasta aquí para cumprir, para poder chegar a San Andrés e verse libre así xa da promesa que fixo. Un dato moi curioso, fixaros, eu estuve aquí colaborando no santuario no ano 2003 e 2004. E pasou un caso moi curioso que non nos queda, en fin, veu unha xente de Pontevedra, un matrimonio, e traían unha caixinha, unhas zapatillas dunha vella. E viñeron a traer, eu estaba aquí e dixeron, padre, queremos deixar aquí isto. Dixeron, o que traedes aí? Son unhas zapatillas. Dixeron, as zapatillas, ainda as levas para Cáritas, ainda valen para o pobre, ou para quen lle fai falta. Xa que fai con eles? Dixeron, fai con o que queira. Eran de miña mãe para descanse, que morreu sin poder cumprir a promesa de vir a San Andrés de Teixido. E a miña muller e eu tivemos botando contas, e dixo, xa que non puido vir ela, vamos de levar un paxel dela, para que siquiera, se non chegou ela, que chega un paxel que puxo ela. E dixo, pois, levai no ali embaixo, poñede ali ao pé do reo, porque senón aquí de vez en cando, senón xuntas aí moita cousa, tiranse as cousas ou queimanse. Pero é que deu unha ternura especial, dixo, oye, vai a detalle, fixaivos o que é o ser humano, o que somos. Estamos no siglo XXI,
estamos aínda facendo rituales neolíticos, tú. É dicir, tras a alma dunha persona vinculada a un paxel desa persona, a mí eso incluso me emocionou, vinculado a un paxel, e tras ese paxeliño, deixalo aquí, para que esa almiña vole a facer ese viaxe, que xa naida o mellor se acorda dese viaxe, pero levámoslo na masa da sangre, tú. Indán que non o teñamos aquí, levámoslo aquí. E aquelas tapetilliñas estuveron moito tempo ali á beira do rego. Eu, as veces que fui rezar un Padre Nuestro pola alma daquela vella, que non conocía, hasta que veu o inverno e levou as zapatillas polo rego abaixo, para o océano Atlántico. Se eu, pois, de algún xeito, vola a almiña para outro mundo. Son cousas moi bonitas que só se viven en San Andrés de Teixido. Eu tiven, porque desgraciadamente finou hai 2 anos, unha sogra maravillosa. Todo o mundo o coñecía polo nome familiar, Pilocha de Inocencio, a taberna onde paraba o pombo ali, na Ponte do Porto, no concello de Camariñas. Faloume da muller zapatilla. Ela non lle chamaba así, pero creo que o título é moi acaído. A súa familia, parte da súa familia, viña de Camelle. A súa avoa tiña unha conserveira, unha salazón, levada por unha muller, a viúda, esa é outra historia. Decían en Camelle, cando había un naufraxio, que desgraciadamente era moitas veces, e había unha persoa afogada, pois agardaban pacientemente nun segundo plano esta muller, agardaba que o médico fixese as súas xestións e certificase a morte, e cando o médico se retiraba, aparecía ela. Quitaba a zapatilla e empezaba a bater coa zapatilla na planta dos pés do morto, ou do presunto morto, na planta das mans, con xenio, ata que o revivía. E reviviu moita xente. Díxome Pilocha que en Muxía, e verá que buscala, aínda queda unha señora maior que foi recuperada polo poder da muller zapatilla. Esa habilidade que utilizaba poucas veces, pero que servía para dar a vida. E esta historia é certa, porque a muller zapatilla era nai de Pilocha. Felicísima, coñecida como Teresa. Contos maravillosos que me entregou ela. Iso tiña unha virtude, pero moi importante. Daba a vida. Eu non as chamo. Son unha persoa normal, que vive normal, non as chamo, pero si venen. E hai ocasións que si se ensinan, e tamén che digo, ensínanse como eles queren que ti os vexas. Porque unha ánima non se che vai a presentar con corpo físico porque non o ten. E entón, son capaces de moldearse a como eles queren que ti os vexas. Podo ver unha masa tan grande como do chan ao teito, oscura, sin máis, podo ver unha cara. Ocorrime unha vez que montei no meu coche no garaxe, estaba a oscuras, porque vou a oscuras, e cando se abren os retrovisores, eu vexo polo retrovisor unha cara blanca. E claro, veñen, algunhas veces veñen e solamente ensinan, non che falan. E outras veces veñen e queren falar, necesitan falar. Pode vir para decirche, mira, necesito isto, ou pasa isto, ou que sea, tamén poucos casos na miña experiencia, pero algún sí que de vir a decirche algo de, pois, non vayas por aí, non sigas esa, pois o que sei, ese sendero no teu traballo, na túa vida en parexa, o que sea, porque non vai ir a ningún lado. Eu tamén pois ese anhelo, esa nostalgia de marchei, pero non deixei enfilado, pois normalmente o fillo máis descarriado, ou a persona máis descarriada nunha familia, ou a persona que ti consideras, porque tens un nexo moi cercano, e consideras que, aunque xa cumplistes todo, fixastes todo, pero eso ainda queda aí, entonces, pois si é unha maneira o que fai que veñan hacia a darche algunha solución. Contou porque a min pasoume. Era unha moza, estaba en Redondela estudiando no instituto, e entonces viña xa ao atardecer noitiña, e viña o autobús solo hasta Fornelos, de Fornelos pa aquí son casi 3 kilómetros, tiña que vir andando.
Pero como era así nun período de tempo que ao mellor dábame tempo a chegar antes de que se fixera noite de todo, e eu vinme porque houbera folga e non avisara a meu pai, non había teléfono para avisarlo, para dicirlle, mira, vaime buscar a Fornelos. Entón, collín e dixen, bueno, pois eu métome para aí arriba. E viña eu cargada cos meus libros e a miña bolsiña. E viña con medo, a verdad, viña con medo. Entón, cando xa pasei polo cementerio, que era o sitio que máis medo me daba, pasei pola... Despois, unha vez que cheguei ás casas, eu xa me aliviei, porque vin casi correndo, para non chegar moito de noite. Entón xa me aliviei, ahora xa estou nas casas, entón xa vin máis descansada. Entón, cando chegamos aquí, xa cerca da ponte, que cheguei e vin unha señora que iba diante de min. Estaba diante de min, iba así como moi despaciño, unha muller con un pano na cabeza así atado aquí, de maneira que o pano facía isto, non se miraba a cara dela. E iba todo andando. Iso vireino despois, pero ela iba de espaldas a min. E eu confundina cunha veciña, que xa era xa a noite. E dixen, bueno, pois debe de ser Otilia que vai para arriba, que ven. Agora xa vou con ela, xa non teño medo. E entón acerqueime, entón eu desde atrás xa chamei. Señora Otilia, este vai para arriba. E ela nada, non me fixo caso ningún. Entón vou para min sola e dixen, madre mía, está sorda como unha tapia. E volvína a chamar. E a muller me fixo caso, bueno, pois voulle tocar. Entón, cando estaba máis ou menos como a 1,5 metros dela, acerqueime para lle tocar no ombro, para lle dicir, usted vai para arriba, para que ela me fixera caso. E cando eu iba a tocala, que foi faltando 0,5 metro, cando eu iba a tocala, a muller desapareceu, pero desapareceu, o sea, fixo como se fora grande, e se volvera chin, como pomba, desapareceu, bueno, un susto. O meu irmán viu pasar a Santa Compaña, entón dice que ves pasar o enterro. O que debes de facer sempre é arrimarte a unha esquina e non provocalo, deixalo pasar, porque se o provocas poden che dar como que te mallan, o sea, como aquela xente como que te pisa e mállate, o sea, que poden che dar golpes, apareces todo mazado, según parece, se vas encima do... E iban os dous tamén polo camiño onde pasan os difuntos, e dixolle meu irmán a señora que se chamaba Erundina, aparta para o lado. E xa empezas ti coas túas historias, eu non aparto nada. Aparto para o lado, muller, aparto para o lado. Empurrouna así como un poquinho para o lado, que según parece estaba pasando a Santa Compaña. Entón, que lle dixo ela, bueno, pois xa que sempre estás a dicir que miras, porque había xente que non quería, claro. E, a ver, dime, porque dice que si pos a persoa que ve, lle pon a man no ombro dereito e pisa o pé dereito, a outra persoa mira todo. Entón dixolle, pero seguro que queres que ver, non te vas a asustar? E dixolle ela, anda, déxate de veña, toca, ponme aquí o dereito. Entón moi irmán puxo. A muller mirou todo o que pasaba e nunca máis quixo, tivo que ir levar a casa porque era unha señora que podía ser súa nai, era máis maior, tivo que ir levar a casa, nunca máis quixo saber de nada, dixo ela, nunca jamás dixo nada. Me empatou un pouco polo feito de que me fixeron parar, porque así sin máis eu iba a buscar a miña filla á escola, que había aí ao grupo escolar, e, home, a miña filla xa vai facer 30 anos, tiña 3 aniños, e iba a buscala ali á escola, e na subida que ven a carretera hacia San Cibrán, eu iba para a dereita da escola, e a miña dereita quedaba a pista que sube para o monte de San Cibrán. E conforme iba andando normal e corriente. En isto, como que me paran, me teño que girar, me poño de espaldas ao muro que dá dunha casa que había ali, e por diante miña pasaban, eu mirar non mirei nada, pero percibía a xente como que cando pasa unha persona como se estuvera cos ollos cerrados e notara pasar a xente por diante miña, e máis como se levaran unha vela na man, pasaba unha, logo pasaba outra, pues había un espacio así de tempo, moi pouquinho tempo, hasta que tuve que, xa me deixaron o que é volver a seguir, que son cousas de cuestións de segundo. Eu tiña unha tía que estaba tía de miña nai, que estaba moi maliña, e pensei que era ela, que se iba ela, porque como me pasaban esas cousas, digo, eu era por marchas a tía, pero non, era unha señora que vivía xusto na subida do ali para... ali ao lado mesmo, onde estaba eu. Eu penso que mes ben van buscala. Eu penso mes ben que eso. Polo que me tiña, porque eu unha prima de miña nai que eu cuidei, pasáballe moito tamén iso. Sempre decía que
que iban a por él, a buscalos. Miña nai tamén ten percibido esas cousas. Digamos, esa asociación ten un antecedente que é cando aparece o morto solo. Cando o morto aparece solo, por algún motivo, para avisar, para decir, bueno, veño a avisaros de tal cousa ou veño a deciros tal outra. É dicir, é unha especie de compenetración de unhas leendas, de unhas tradicións con outras. Entón, acompaña o que ven fundamentalmente, o que se manifesta fundamentalmente é para avisar. É un aviso do alén. É dicir, un aviso porque alguén cometeu unha falta, porque alguén meteuse por un límite que non debía. O alén ten moitos problemas para expresarse en este mundo. Primeiro, porque ten que ter unhas fronteiras clave que non se poden traspasar. Nin o deben traspasar os do alén cara ao noso mundo, nin os do noso mundo cara ao alén. Si se traspasan esas fronteiras, sempre hai algún problema. Sempre hai algún conflicto, algunha revolución, algún problema, algún morte, algún aviso, sempre pasa algo desto, non? Entonces, hai quen dice que a Santa Compaña ten orixen en estas manifestacións, ou ben nas hordas salvaxes que andan voando polo ceo, que de repente se depositan no suelo e van camiñando nunha procesión, eso ten moito de cristiano, xa está moi cristianizada, ou ben aparecen un edificio de culto, nun cementerio, nunha iglesia, e salen dali para recorrer o que son os límites da parroquia e definir a parroquia como unha unidade cultural. Ela consideraba que esas luciñas eran como as da noite, non? Que se presentan por os camiños buscando alguén. De feito, a mí me pasou de pequena que, como te crías con esas historias, perdíme unha vez no monte, pero era moi común que pasara daquelas, porque non había luz eléctrica. Entón, viñeronme buscar todos os do pueblo, viñan con carros e viñan con fachos, con lume, pero eu non o sabía, eu vin luces que viñan de lonxe, entón pensei que era as da noite, a compaña. E recordo que collira un pau e fixera ali no camiño un círculo e metínme dentro, como me dixera a miña avoa. E recordo tamén que collín unha pedra nunha man e outra noutra e me puxen cos brazos en cruz dese oño salí. E baixei a cabeza e seguindo as indicacións que todas daquelas sabíamos na aldea, que é dicir algo así como cruz xa teño eu, e agardar a que non pasara nada. Porque me contaba a miña abuela que lle pasara máis xente que viras da noite a compaña, que ás veces teñen sorte e outras veces non, porque se non fan o que teñen que facer poden acabar penando, aínda que non se den conta e que estén dormindo na cama. Santa Compaña tiñalle moito respeto, moito medo, Pois decían, deixa a noite para quen é, a noite non é para nós, é para as ánimas, para todas esas cousas. Entón, os velliños, os pais, os nenos, ensiñábais unha serie de medidas que tiñan que topar para non caer baixo o influxo da Santa Compaña. Unha da cousa que insiste moito é levar sempre unha codia de pan no bolsillo, no peto, porque as ánimas, para pillarte, si topas con elas vanche ofrecer comida. Nunca debes aceptar a comida ás ánimas, porque se a comes vas a formar parte do cortexo. Todas as noites, ás 12, vas te erguer, vas ir a misa á iglesia parroquial, e dali todos xuntos a camiñar pola parroquia, a dar recados avisos que va a morrer. Eso, levar alimento. E despois había dos recursos. Un deles decía, por exemplo, os mariñeiros dicían sempre que se topas de noite, viña do mar, a 6 da mañán, coa cousa, e cando se atopaban polo camiño con a compaña, para que non atoparan, para que non caera, había que poñerse, ou ben, debaixo dunha cepa de viña que tuvera forma de cruz, ou inmediatamente trazar a pentalfa, o risco de Salomón, e meterte ali dentro. Aí non podían facer nada. A compaña iba un vivo que levaba a cruz, pero ademais eran mortos que levaban unha vela encendida que era un oso. Se ti te atopabas con eles e non fixeche ningún deses recursos apotropaicos, metíanxe a vela, e a partir de aí estabas condenado a ir na compaña. E o ir na compaña moito tempo languidecías, empalidecías, porque ti ibas de noite, pero polo día eras un vivo. Os teus parentes, na túa familia van vendo que ti ibas murchando,
ti ibas tal hasta que morrías. O sea, tiña moito medo a isto. Pero había unha cousa, se na compaña iba un padriño teu, unha túa madriña, te protexían e non te facían nada. Fíxate como o rasgo de parentesco incluso se leva máis alá, siguen rixindo ali no outro lado. Pero a zona costeira sempre, sempre, a compaña parte de terra e va dar a unha illa. Va por riba da auga, por riba da auga. E outra peculiaridade das zonas costeiras que a compaña se mira en forma dunhas luceciñas que van por riba do mar, por lo tanto, os que estaban uns habían vir. E había unha cousa, na relación que hai de uns coa lanzada, había unha cousa moi curiosa. Se partía dun sitio, se partía do campo da lanzada, iba a dar á playa de Melide, viña de visita e, polo tanto, viña a levar a alma dun morto, iba a morrer alguén. En cambio, se partía da playa de Allos e iba a dar ao céntulo, viña simplemente a darse unha volta por aí a ver como estaba, e a xente que vía as luces esa por riba do mar estaban tranquilos que non iba a morrer ninguén. Isto das luces é unha característica das zonas mariñeiras. Son as luces de cores, e antes que se ven riba da casa do que vai morrer ou no monte. Pero distinguían en pollo, isto só recollín en pollo, eran distintas se o que iba a morrer era un infante, era un meniño ou era un adulto. Cando era un meniño, as luces eran de color verde, e cando era un adulto eran color amarelo. O sea, que son cousas moi curiosas. Pois falando con unha velliña que xa non estará aquí, a señora Estrella, que era a memoria viva do lugar de Teinogueira, en Samieira, en Pollo, pregunteille, señora Estrella, eso da Santa Compaña, que ven sendo? Que é a Santa Compaña? E me dixo, amiguiño, a Santa Compaña é a cita, é unha ambición da mortandade. Entón, eu quedei despois na casa e tal, estuve a pensar moito que me quiso decir a señora Estrella, que é a cita. Dixe, claro, a ambición da mortandade. A ambición da mortandade é que a morte é unha cousa absolutamente segura. Ninguén se vai librar dela. É ambiciosa, nos vai acoller a todos. Ricos, pobres, bons e malos. Vai chegar ali. Porque temos unha cita con ela que é ineludible, insoslayable, non se pode evitar. Ora ben, a particularidade galega, que enlaza co que dixe ao principio, é o seguinte. O galego é o camino que leva ao alén, non vai a percorrer nunca só, nunca. Entón dache unha esperanza, dache un alivio de que non vas a estar só, vas a estar acompañado. É aquelo un pouco que di o himno do Liverpool, nunca caminaremos sós. O galego, no camiño alén, que este tranquilo, que vai ir na compañía, vai ir acompañado, sempre, vai ir con outros, non vai estar só. E iso enlaza co principio de que o galego, toda a concepción da sociedade tradicional galega, se está baseada na idea deste culto aos mortos, pero sempre do punto de vista comunitario. Entón, dache unha esperanza de que hai que ir alá, é inevitable, pero vas a estar en compañía, e no alén tamén vas a estar con outros. Para min, digamos que é especialmente interesante unha categoría de persoas que, digamos que era un don ou, en función de como vexamos, era, digamos que, un mal que sufrían, porque, digamos que ese contacto non se esgotaba na inmediatez do sensitivo, sino que conseguían transformalo en fala. Ese contacto, digamos que convertíano en fala, había unha mediación, unha comunicación con ese outro mundo, non? A través destas persoas que na nosa cultura lle chaman o corpo aberto, non? Entón, o corpo aberto, a definición básica sería entón aquela persoa que as almas falan nela, as almas en plural, calquera alma pode entrar dentro desa persoa e falar a través dela, non? A diferencia entre poseso e corpo aberto está en que o poseso, digamos que as palabras que saen do seu corpo, da súa boca, son insultos, son imprecación, son maldición, son palabras malas. En cambio, o corpo aberto, todo o que sai da súa boca,
son palabras boas, porque digamos que comunica os desexos das almas dos mortos aos vivos, non? Tanto é así que antes, cando nunha casa había un defunto, os familiares, unha das cousas que facían era ir á tenda, ir á taberna, ver que débedas había que pagar, débedas monetarias, pero despois tamén ian a consultar que cargo de alma deixaba ese defunto, non? E acudían justamente a estes corpos abertos. Entón, importante porque a través deles vemos como ese outro mundo se volve fala e se volve comunicación, non? Temos unha maneira de contactar con ese outro mundo. Nunca tuve a sorte así de mirar ninguna cousa. O meu fillo si José si miraba. Unha neniña que andaba na escuela. Era descanda, hoxe teria 38 anos, tiña. Era descanda meu José. Pois caeulle un poste encima dunha viña que estaban a xogar, e caeulle o poste encima da viña e matouna. Durou un pouco, pero o meu fillo 2 días antes, estábamos aquí, ainda non estábamos na casa que estábamos hoxe, que estábamos na de Joaquín, naquela forruncho vello, e mandei-nos a buscar unha pouca brosa para as jaliñas, a ela me Candidito, e foron ali adiante nos matos aquí de Navás, e a chegar cerca dele dun alcoholito, pois presentouse diante dele, como lle chaman, como se fora unha paloma con as alas blancas, unha cousa, e pumba, pousa diante dele nun alcoholito. Ele non quixo máis saber, escaparon para a casa e deixaron o remolque e todo. E no outro día morreu a nena. E conforme lle apareceu foi vestida, de blanco, de ángel coas alas. A miña tía era que conseguía ver a veces xente que a mellor estaba encamada e había lavando no río. E saludaba, e claro, chegaba a miña tía onde a miña abuela e lle dicía: non sabes a quen vin? A da Parreca. E a miña abuela dicía: e que vas a ver a da Parreca? Onde a viches? Na casa. Non, lavando no río. Dixeme: adiós, adiós. Non pode ser, nena, que está encamada, leva aí cantos anos, tu verades? Que hai que cambiar de cama, que está toda xea de feridas. Xuroche que estaba ali lavando. Pois foi a súa despedida, porque morreu despois dun día. Eu percibo dende nena, dende moi pequena. Daquela si tiña medo, era unha sensación que producía medo, escoitar pasos pola noite, eran todas as noites, sentía pasos polo pasillo, hasta a miña habitación, paraban e volvían. Despois podía percibir outras cousas como que iba a chegar algo, como cando morreu a miña bisaboa, que non sabía que iba a pasar, pero sentir unha sensación de aquí, de como de afogo, de morte, que unha nena non debe de saber nin sentir, e era a tardiña e saín a ver o sol que se ia poñendo e foi como que volvín a respirar, porque si sentí moito medo e morreu a miña bisaboa pola noite. No final ves que co paso do tempo, si todas as semanas estás dicindo vai a pasar isto, vai a non sei que, vai a suceder ou hai esta situación e tal, pois ao final dis, bueno, pois a persona en cuestión algo tendrá de capacidade superior, habilidade, ou que queiras entender para que vexa esas cousas. Si me ten pasado, comentábamos fora de cámara antes, de que hai xente que oye que o seu rapaz ve cousas e veña, pastillas, psicólogo, psiquiatra, non sei que, a veces pois habría que verlo con certa distancia e dicir, bueno, que é o que ve, porque ao final, se o que ve é algo que non tuvo contacto, non tuvo nada e te está describindo certas situacións que son imposibles, entre comillas, pois ao mellor non ten ningún problema, senón sencillamente ten unha sensibilidade especial e xa está. Ben, é certo que moita xente co paso do tempo vai perdendo esa sensibilidade, digamos que ao mellor polos esquemas mentales que te poidas montar polo teu sistema de vida e demais vas perdendo esa percepción ou non a vas tendo tan agudizada como un rapaz pequeno. Non se tiña tan raro. Hoxe en día, pois, que che diga que alguén así directamente nunha cámara pois ve muertos, pois está como mínimo zumbado inicialmente, por decirlo de alguma maneira, aunque, bueno, é a miña experiencia de vida e calquera que diga o que queira, en ese sentido. Pero, sí, vexo que antes estaba
non digamos que estabas nun estatus superior ni nada por o estilo, pero si se veía dunha maneira de que pues, tiñas un certo respeto. Eu son informático, o sea, que son de ciencias puras, ademais, o sea, cando me suceden estos temas, sempre os analizo desde o punto de ciencia. Sempre intento darlle como unha función de, non sei se directamente axudar a esa xente, pero si de alguma maneira ten que haber algo que si a outra parte que está en no que sea non é capaz de comunicarse directamente, porque non che poden mandar un email e dicirche, mira, oye, que me pasa isto, pois ten que haber un intermediario polo medio. Eu considero que os que temos esta habilidade, por decirlo así, pois estamos para eso, para axudar a que eso pase, esa persona pois poida seguir o seu ritmo de vida, que a morte é unha parte máis da vida. Teño visto varias veces, algunha vez non sabía quen era, e outras veces pois vinos claramente algún familiar. Pasoume ao mes de morrer un tío que eu coidei, pois vino ao lado do meu pai na igrexa, como estou vendo unha persoa completamente, nin estaba difeminado nin nada, o sea, como se estuvera en presencia. Outras veces, pois, xa me pasou de pequena, o que pasa que eu de pequena pensaba que era un soño, aos pés da miña cama, que miraba a miña nai, pero eu pensaba que o soñaba, ata que fui maior e vin que me pasaban cousas que sí, que de vez en cuando pois me coincidía de ver a alguén que xa non está aquí. Tamén sentilos camiñar ou a presencia en algúns sitios, non chegar a velos, pero sentilos moitas veces. De a mellor hasta ter que irme de algún sitio porque non soporto estar nese lugar. Eso tenme pasado moitas veces. A verdade é que, bueno, ao principio pensas que son imaginacións, pero cando pasa tanto tempo e sigue pasando, pois, dis, pois, non sei, co resto das cousas que me ten pasado, pois, a min asústame, pero ao mesmo tempo xa me acostumo un pouco. Bueno, é algo que non se pode falar con calquera porque non todo o mundo entende. É algo, non sei, a min miña avoa pois debía ver que eu pois era un pouco como ela. Entón empezoume xa con 9 anos e 10 anos a contar cousas que a ela lle pasaban para un pouco pois poñerme sobre aviso para que eu non me asustase. Non me chego a explicar, o sea, claro, como pénsalo de maneira científica e non é posible, o sea, non, pero sí, pasa e non sabemos o porqué. Antes, falaban antes xa, pero eran persoas que tiñan como un don ou algo así. Miña nai dicía, e se cando non se lle reza ben o credo cando se bautizan. Se o padriño ou a madriña non reza ben o credo, o rapaz queda vendo cousas. E se non, pois non. Non sei se era iso ou que era, se era xente que tiña un don especial ou un couso especial para esas cousas. Percepcións de cando se achegan a min, que acheganse, podo sentilos como moito frío, un frío moi intenso. Se son ánimas que son fortes, sintes un frío tan intenso que non hai manta que che chegue para quitar ese frío, non cho quitan as mantas. Outros sintes como calor, como ternura, outras ocasións ves, sin máis ves, e outras ocasións falan, e estamos aquí, e que queredes, non? E entablas unha conversa, e é moi especial, e é un don que eu agradezo, que costa recoñecer, costa falar del, pero é un don que che fai ver a vida de outro xeito. A maneira, non podo decir como explicalo,
non podo decir que ti vas a morrer ou que sea, sempre vexo unha silueta, unha luz, unha situación nun lugar, nunha casa, entón, pois, desa maneira, a corto plazo sempre podo determinar ou podo decir que pois, vai a morrer unha persona maior, un rapaz, ou che preguntan, pero deberías ter medo porque eso non é facilmente integrable ou entendible pola xente, ademais. Na miña experiencia, como creo que sempre foi desde pequeno e demais, é algo máis ou menos, digamos, natural, por decirlo de alguma forma. Entonces non te asustas por ver un morto, non te asustas por ver unha situación na cual ves que vai a morrer alguén, ou ves que aí vai a haber un sufrimento porque morre unha persona demais. Si que hai algunha xente que sí que se encontra mal, sensación de encontrarse mal sí que me ten pasado, pero non podo asociarlo moitas veces a que vaya a pasar algo ali. Sí que hai xente que pasoulle e está en tratamento psicológico ou considera el maior de los peores problemas que lle poderon pasar na vida. Eu considero que non é así. Que pasa que tes que entender tamén por que che pasa eso. A veces non é só polo feito de, vale, vexo mortos, ou por que os vexo? Será por algo, será porque tendrás unha afinidade especial. Hai xente que ve mortos, hai outra xente que ve outra cosa diferente. Entón, considero que a túa labor é intentar axudar de alguma maneira que a persona morra en paz. A xente de hoxendía teñen que chegar como a nosa madurar, porque se non maduras non, moitas cousas non se entendes. Eu cando era máis nova, bueno, ia me contar películas, pero co tempo vas andando e vas reconocendo que hai moitas cousas que están aí. Llamamos normalmente así, de forma tradicional, ánimas del purgatorio. Nosotros sabemos que después de la muerte ya no hay tiempo ni espacio. Las coordenadas son totalmente distintas, no hay tiempo ni espacio. Por tanto, el cielo no es un lugar físico, el infierno tampoco es un lugar físico, aunque se ha representado tradicionalmente de una serie de maneras, bueno, con un lenguaje pues como muy visual y muy material. Y la situación del purgatorio pues es ese proceso de purificación en que la persona que durante esta vida todavía no tuvo esa santidad de vida, pues hasta que puede contemplar al único que es santo, el único que es bello, que es Dios, el que es la luz plena, por decirlo así, necesita un proceso de purificación para ir acostumbrándose poco a poco a esa plenitud. Las personas que están, por decirlo así, están en el purgatorio, ya están salvadas, pero poco a poco, hasta disfrutar plenamente de Dios, necesitan pues esa purificación. ¿Qué es lo que sucede? Que si esas personas ya están gozando de Dios para siempre en el cielo y son amigos de Dios, y han sido, por ejemplo, nuestros abuelos, hermanos o alguna persona cercana a nosotros, claro que podemos acudir a ellos. Y ellos interceden por nosotros. Y se cuentan muchísimos casos de experiencias de personas que en su oración pues hablan con sus familiares, con personas que han tenido una intensa vida de oración y que a su vez acuden a ellos. Yo recuerdo cuando falleció mi padre, pues hace unos 16 años, al poco tiempo tuve un accidente de coche, no me pasó absolutamente nada, pero sí que es cierto que yo sentí su presencia a mi lado, totalmente. Y el coche quedó destrozado y yo ni un rasguño, salí del coche con muchísima paz y con tranquilidad. Mi padre era un hombre de absoluta oración, una persona muy entregada a Dios. ¿Esto qué quiere decir? Pues no lo sé. Yo tampoco me atrevo muchas veces a sacar conclusiones, pero que sí existe la comunión de los santos y que eso afecta a las personas que han fallecido y que nuestras acciones y oración repercute en ellos y viceversa, eso es lo que dice la Iglesia. El purgatorio, dicen la Biblia, que están allí metidos. Dice que también es como si fuera de fuego, pero que están. Pero dice que la Virgen que todos los sábados va a quitar a las personas ya que tienen que salir de allí. Y yo, ¿sabes lo que me fijo muchas veces en el firmamento? Cuando veo el firmamento lleno de estrellas, me fijo y digo, miren,
las almiñas de todos los antepasados, mira cómo nos alumbran. Porque no sé cómo será más arriba, no sabemos. Yo creo que nadie lo sabe, por mucho que los sacerdotes y hasta el Papa o aquel no creo que sepa o que hay arriba. A veces vas a pedir a un santo o que sea, hai moita xente que vai a pedir aos seus difuntos de e que hago con isto, que non sei que moitas veces se contestan de alguna maneira. A veces non sabes interpretable, outras veces dis, perfecto, pois por aí non, por ali sí, ou non sei que facer. Eu digo, neste mundo facer ben sempre sin facerlle daño a nadie. Pero despois tamén os que están arriba tamén necesitan de cando en vez de acordarse deles, poñerlle un que sei unha veliña ou facerlle unha misa ou facerlle así. A ver, hai quen di, bueno, non lle fai nada, bueno, pois se non lle fai nada a min fai sempre me ben. Rezáballe moito de feito tiñalle misas, rezaba por eles, rezaba rosarios, rezaba... Agora iso estáse perdendo totalmente. Pero antes non, ademais antes eu acórdome que tiñan, ao que morría o difunto, tiñan a misa de ánimas, despois tiñan unha novena, despois ao cabo de tal volvían ter, despois por difuntos, por o día de difuntos, rezaban os responsos todo eso estáse perdendo totalmente. Pois eles decían, eu penso que moitas veces que era pois dicían se tiñan algunha pena que puderan ir creíase no purgatorio moito, entonces para que puderan ir ao ceo. Eu penso que a xente que creía moito máis no máis alá que agora pedíanlle que, bueno, pois que lles axudara, que como se a veces como se lle pedía aos santos. É importante non só a xestión do momento do tránsito, sino a preparación, é dicir, o tomar medidas, non? E dicir, agora un enfermo que está moi mal, ou que te preocupas, coño, pois hai a ver se hai alguna medicina nova, se se pode facer alguna tal, non? Pero, cando se ve que a cousa xa vai, que non ten solución, entonces, que é o que hai que prepararse, como decían os libros de antes, para bien morir, non? E entonces, por eso, unha das cousas que a sociedade vendía como máis tremendas era a morte repentina, non? Nas oracións de mortos, unha das cousas que día a subitánea et improvisa morte liberanos Domine, da morte súbita e imprevista líbranos Señor. Por qué? Porque impedía prepararse. Entonces, toda esa idea que trascende despois cada unha das cousas que se vayan a facer no momento son como ideas de preparación e ideas de elaboración. Imagínate, é dicir, hoxe a xente morre nos hospitales, murió xa por isto do COVID e tal, pero sin poder despedirse de su familia e tal. Iso no mundo tradicional estaba totalmente ritualizado. Ora morres nunha aldea, nunha clínica, como apéndice uns cuantos tubos, ese encarnizamento terapéutico do que falamos moitas veces, non? Que pasa? Nunha aldea galega, a persona, o morredor, vamos a chamar así, morría como un actor. Non olvidedes de facer non sei que, e os cartos quedan na gaveta que está non sei do... Ti era o protagonista. Cal é a morte ideal nos nosos tempos? A morte repentina. Non, a mí si pode ser de noche, coño, sin dolor, e que non me entere. Non? E entonces todo está pensado para que non te... O ideal da sociedade, o que ven da sociedade, é que yo non me entere de nada. O problema está, mesmo que decir, os engaños que nos facemos sirven hasta un certo punto. Se os engaños non deixan solución, é dicir, non deixan espitas para salir a tensión, esos engaños non funcionan. E no fondo, por moito que a ti che guste que fora así, non te lo crees.
¿no? Pero como después, claro, te da vergüenza no sé qué, y como va a creer yo, coño, no sé qué, que más, ¿no? Entonces, no, yo no creo nada, yo no sé qué. Eso de que as cousas para valer non basta con que nós pensemos que valen, teñen que cumplir tamén unha función. A realidade da morte é tan natural e ao mesmo queremos facer tabú, pois claro, as persoas que non ser tan reconciliados co seu pasado, o seu futuro vai ser moi negro, porque deixará moitos follóns sin arreglar. Por eso, que pena, non? Que teñamos xente nos cementerios que deixaron follóns para sempre na casa, temas de herencias, temas de contas non saldadas, de deudas, temas incluso afectivos, é dicir, que tiña herdeiros naturales que non os puxo en clara. Miña abuela era unha señora que estaba encamada, eu todas as noites miña nai poñíalle a comida, eu retiraba os platos e poñía a máquina de oxígeno para respirar, porque tiña problemas de pulmón. E un día, pois, vou a retirar a comida, e a miña abuela me di, bueno, que sepas que hoxe é a última cena que me quitas, e eu, bueno, parvadas de xente maior e todas estas historias. E me dixen, mañán, isto era un martes, e os miércoles, sempre pola mañán, se iba ao pueblo, a Cambados en concreto, ao mercado, a comprarlle pescado, e demais o que ela quixera. E dixo, mañá non vayades a buscar nada demais, descansade, porque vai ser un día moi largo, etcétera, etcétera. Eu me retiro a comida a miña nai e tal, vou para a cociña, digo a miña nai, mira, a abuela dixo isto e tal, a miña nai foi a falar con ela, tal e igual, e dixolle exactamente o mismo, que iba a ser a última cena e que mañán descansara, que non tiña nin que ir a Cambados, nin facer nada. Ao día seguinte, miña abuela mantíñase máis ou menos ben, ás 3:30 da tarde, muere. Directamente. Ela sabía claramente, sabía como, cuándo, de que maneira, etcétera, etcétera. O sea, tiña perfectamente claro. Por eso sempre digo que a morte sempre te avisa. Se unha persona maior teñen as roupas preparadas para ese día xa. Xa che dicen, no, eu quero que me poñas esta roupa. Teñen así, salideira, que teñen que ter a roupiña aquela ali. A abuelo de Paco tiña un manto dunha virgen, era de, non sei se era Dolores ou non sei que era. E máis depois tiña unha toquilla. A toquilla non sei se foi de cando se casou ou algo así. Tiña a toquilla ligadiña, ouro en paño. Así tiña as cousiñas sempre aí, que eran aquela roupa. Todo preparadiño, eles todo preparadiño, todo preparadiño. E a nai de Concha, recordo, que cando a enterraron, sabes que estaban nichos, bueno, pois ela dixo, por debaixo do meu home non, que xa estuvo moitos anos. E morreulle un rapaciño e dicir, mira, o mandinonciño puxolle máis cortiño, pois ponse a xogar con nenos, e pisa sempre, cai. Se ves que tiñan ele. Porque, a ver, non teñen medo á morte, esa xente non lle ten medo á morte. E a miña abuela morreu e non lle tiña medo, todo o contrario, ela quería marchar. Los ancianos estaban acostumbrados a morir, pues, de hambrunas, de epidemias, había un brote de neumonía en el pueblo de aspergilosis y lo tenían asumido, y ya está. La precariedad laboral y las medidas también de higiene y de protección en el trabajo, los accidentes laborales, o sea, se caía la mina y ahí estaban acostumbrados a que se morían 100 personas y era lo normal. Afortunadamente eso culturalmente ha ido cambiando. Por eso las nuevas generaciones en Occidente llevamos peor determinados tipos de muerte, sobre todo, es decir, en personas jóvenes lo asumimos peor. Amén de que también, esto ya es opinión personal, vivimos en una cultura de la eterna juventud, o sea, está mal hasta envejecer, está mal visto envejecer, ¿no? Cosa que es ley de vida, es decir, la muerte forma parte de la vida, nos guste o no, y es cierto que la cultura occidental está tendiendo a obviar esa parte de la vida. No se puede ser viejo, no se puede estar enfermo, o por lo menos se tiene que disimular, ¿no? Quizá por ese miedo a la muerte, que es inevitable. Entonces yo creo que se suman las dos cosas. La cuestión de que con la mejora de la sanidad la mortalidad ha disminuido y por tanto tenemos unas mayores expectativas sobre nuestra longevidad, y por otro lado que sí que estamos haciendo una cultura un poco superficial de carpe diem y de que hay que ser eternamente joven, que lo cual es imposible, claro. Esa transición que se fai de ir botando a morte para fora, que chegamos a un punto que hoxe é un tema tabú tanto, que a morte relegámola nos tanatorios, nos cementerios, e non queremos nin vela, porque non temos explicación para ela.
Daquela, pois, empezaba a ser xa un tema, digamos, que así un pouco grotesco, digamos que tal. Pero conviviron os nosos antepasados moito tempo, moitas xeneracións, cos esqueletos colocados e paredados por dentro das iglesias. Levo 26 anos de cura. E eu nunca vira morrer a naide. Porque na miña casa, cando morreron os velliños, os nenos botábamos para fora ou íbamos brincar. E a primeira vez que lle puxen os sacramentos a unha persona que lle chamaban, parece que se chamaba Carmen das Chiflas, nun sitio que lle chaman Gontán, e chamaron os sobrinhos para poñerlle a extrema unción á velliña que morría. Pero estaba ainda falangueira. E tuve falando con ela, e puxenlle os santos óleos. E morreu. Según yo estaba poñendo, morreu. Según acabei, parece que estaba esperando ni máis ni menos a que chegara o cura. Pero antes de morrer, estuvemos falando. E eu tuve a oportunidade de asistir a unha aceptación da morte tan pacífica e normal que eu, con medo que lle teño á morte ainda hoxe, que lle temos todos, decía eu, Dios mío do céu, dame, por favor, cando me chega a hora de marchar para aló, dame a serenidade que lle estás dando a Carmen. Porque realmente é un tesouro. Morreu cunha paz e cunha tranquilidade. Acórdome que logo morreu unha señora ali ao pé que lle chamaban a Cuca tamén. Tamén me chamaron de noite para vir sacramentala. Tamén cunha paz. Dixo, pero estes vellos teñen algo. E máis non foron á universidade, non foron a estudiar, que eran parte deles analfabetos. Pero tiñan unha sabiduría da vida e, sobre todo, do paso á morte. Que nosotros, aunque nos fundan de novo, xa non podemos ter eso. Por qué? Porque non nos mamamos. Había outra relación coa morte que hoxe non a temos. Por qué? Porque lle escapamos, puxamos un dique entre a morte e nosoutros. Despois, a espiritualidade cristiana, claro, ten unha relación coa morte que hoxe, na medida en que prescindimos desa espiritualidade, vémonos abocados a un abismo no que nos temos que lanzar. Un abismo sin fondo. Eso é dramático. A morte considérase, eu diría, para resumindo a cousa, a morte considérase un feito normal da vida. As cousas nacen, medran, desenvolvense e morren. Por lo tanto, a morte é un feito natural. Non? E por iso convívese con ela cotidianamente e os rapaces non se lle oculta ni nada. Para nós, hoxe en día, a morte é un fracaso. Non? O médico nada intenta todo, non sei que, e por iso fai iso que dicíamos, ese encarnizamento terapéutico de que falaba antes, non? De que ti, coño, cando se sabe que non hai nada que hacer máis, dice, coño, non, mira, se acabou, non? Pero non, e tú te niegas e non sei que, e a ver si non sei que, e a ver si non sei cuánto, e le vamos a non sei que, e le vamos a hacer para qué, non? Pero iso, por que non o aceptamos? Porque estamos nunha nova teoloxía, que é que a ciencia ocupa o lugar que nas vellas religións ocuparon os deuses. Non? E entonces nós que temos que aspirar a que a ciencia solucione todo. O problema está que, claro, que a ciencia soluciona o que pode solucionar. O que non pode solucionar, pois non lo soluciona. E por iso, privarnos desos rituales, da axuda, isto non ten en sí nada que ver con unha creencia concreta, non? Cada un escollerá a súa, un creerá en marcianitos e outro creerá las ánimas del purgatorio. Pero se ti non tes un mundo máis alá do mundo da positividade, ti estás bastante jodido en el asunto. Xa non se fala destos temas realmente. Falar destes temas é que nos consideren bichos raros.